do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación coa situación en que se atopa a sanidade pública no concello de Soutomaior. Aquí non hai emendas e para formular a proposta ten a palabra polo Grupo do Bloque Nacionalista Galego o señor Lourencio. Bueno, grazas, presidenta. Antes de comenzar a miña intervención, quería transmitirlle un saúdo á veciñanza de Soutomaior, a tantos axentes implicados na defensa da sanidade pública que están seguindo esta comisión, pedirles disculpas por algún dos espectáculos que se teñen visto, bueno, pois xusto antes de iniciarse o debate desta iniciativa, porque creo que non son dignos deste Parlamento e que neste Parlamento, afortunadamente, as máis das veces estamos a outra altura. Polo tanto, aquí vimos a transmitir a necesidade, unha situación que non é a primeira vez que se trae este Parlamento, pola realidade que temos de desmantelamento da sanidade pública no concello de Soutomaior. É unha situación que xa non nega ninguén, que suscitou o acordo unánime do Pleno de Soutomaior, que suscitou o acordo do propio Partido Popular de Soutomaior, que en varias ocasións recoñeceu que a situación da sanidade pública de Soutomaior non era sostible. Estamos nunha situación que entronca, pois, de algún xeito coa realidade de todo o país. Bueno, pois, a vida conta a situación da pandemia cunha atención primaria, bueno, pois, convertida nun servizo de teleasistencia, cuestión que, tal como se debateu no pleno desta mesma semana, pois nun primeiro momento, bueno, pois pode entenderse que teña ese certo carácter subsidiario, verdade? Mais que se converteu absolutamente na norma dun xeito absolutamente disuasorio para a veciñanza, que ve como cada vez que demanda atención sanitaria, pois se atopa as mesmas veces coa única resposta dunha máquina: se che doi aquí, preme 1, se che doi acolá, preme 2. Mais a situación que se está a dar en todo o país e que non se lle escapa a ninguén, que é algo que observa calquera paciente, calquera persoa que precise da necesidade de atención sanitaria, no caso de Soutomaior entendemos que se cadra máis grave aínda. Soutomaior, un concello de 7.500 habitantes, no que temos na actualidade tan só 2 médicos e unha PD. Estamos asistindo a un concello no que a asistencia sanitaria se dá a través de médicos que teñen cupos de 1.600 pacientes por médico. Pero que a situación non é, digamos, únicamente esa, porque aínda tendo un médico máis, estaríamos con cupos de 1.200 pacientes por médico, é dicir, por riba das demandas e das recomendacións da propia Asociación de Médicos de Familia. Un servizo de pediatría que non sabemos cando dispoñemos del, itinerancias constantes, e, como vimos de ver a semana pasada, hai escasas semanas, listas de espera para unha cita telefónica de atención primaria de 2 e mesmo 3 semanas. Esa é a situación que padecen na actualidade a veciñanza de Soutomaior. E, polo tanto, que queremos transmitirlle ao Partido Popular se van negar tamén esta situación. Que o fagan, pois, mirando os ollos da veciñanza de Soutomaior e que lle digan que esta realidade recoñecida pola propia veciñanza de Soutomaior, mas de xeito unánime por todas as forzas políticas operantes no concello de Soutomaior, pois é unha invención. Unha invención na que vemos como, por exemplo, as baixas no centro de saúde non se cobren e temos que ver como o centro de saúde queda con un único médico en varias ocasións ao longo dos últimos meses, e ese médico que non pode ter capacidade, por exemplo, de acoder ás urxencias, cun reforzo de PSXs e de enfermería que están ao límite e que pola propia dinámica da situación pandémica que temos por teren que facer asistencias fora, quedamos sen servicio no centro de saúde. E, polo tanto, como en anteriores ocasións o que vimos de ver, verdade, é que o Partido Popular contempla isto como unha excepción. Digamos, é unha situación excepcional que non se produz de xeito habitual. E, pola contra, a veciñanza de Soutomaior o que observa é que isto, lonxe de ser unha excepción, é a norma.
É unha norma porque sistemáticamente se repite unha situación que é absolutamente insostível. Que fai o Partido Popular de Soutomaior? O Partido Popular de Soutomaior, movido pola presión social, nun primeiro momento, pois negaba esta realidade. Se me permite, por favor, señor Pazos, que ademais vostede, como veciño de Redondela, entendo que non lle allea esta situación. Sí, pero se non me molesta cando estou intervindo, agradezo. Pero bueno... Por favor. Non... A ver, señor Pazos, de verdad, digo yo como dende o afecto que nos temos como veciños, simplemente que me permita continuar. Nada máis. Grazas, presidenta. Polo tanto, que é o que fai o Partido Popular de Soutomaior? Pois, por unha banda, primeiro, negaban esta situación, despois, movidos pola presión social, pois nos plenos votaba a favor. Pero que é o que acontecía? Que non había rexistro de saída deses acordos. Ergo, tampouco había rexistro de entrada na Xunta de Galiza deses acordos unánimes acadados no Concello de Soutomaior. E, finalmente, movidos polas varias manifestacións que se produciron, pois non lle quedou outra que recoñecer a evidencia. E que fai o Partido Popular neste Parlamento? Negar sistemáticamente a maior. Para o Partido Popular neste Parlamento, a veciñanza de Soutomaior quéixase por deporte, o pleno municipal asume resolucións unánimes pois por vicio, e a situación da sanidade pública do Concello de Soutomaior pois é unha situación absolutamente normal na que os veciños non están a padecer a realidade da que falábamos. Ata en 8 ocasións se trouxeron, se abordaron estas situacións por insostível neste Parlamento, a través de iniciativas nesta comisión, preguntas no propio pleno, emendas aos orzamentos, sempre atopándonos co muro do Partido Popular que actúa ignorando as necesidades da veciñanza de Soutomaior. E as necesidades en que se concretan? Pois que en veciños que fican, como ficaron hai escasas semanas, sen atención sanitaria. Porque ante unha enfermidade que tiñan en ocasións de carácter leve, pero que necesitaba, demandaban atención médica, se daban citas de 3 semanas. Veciños que non podían ter acceso a receitas para enfermidades que precisaban. Veciños con enfermidades mentais que non tiñan cita para... Sí, señora, amigos, sí, non me diga que loco a cabeza. Non, mira, non mo digo a min. Dígalle aos veciños de Soutomaior. Porque eles, sí que foron eles os que denunciaron esta mesma situación. E, polo tanto, unha situación na que a xente está foxendo dunha situación que é insostível. Funcionarios, por exemplo, de Muface, que queren estar na asistencia pública, mas que ante esta situación pois teñen que asumir convenios con outras, coa legalidade que lle permite, e que eles mesmos lle permiten, que eles mesmos asumen que queren estar na sanidade pública, mas teñen que ir a esa situación. Profesionais ao límite, saturados. Tivemos profesionais en Soutomaior que para atender a 70, 80 citas diarias, negue isto tamén, se o considera oportuno, señor amigo, saíron durante semanas ás 6 da tarde do centro de saúde e pediron o traslado porque decían que iso era inhumano. Profesionais as que lle queremos transmitir aquí tamén o noso agradecemento polo exemplo que están dando en defensa da sanidade pública e, sobre todo, de solidariedade coa veciñanza de Soutomaior. E que profesionais que en moitas ocasións son doblemente víctimas. Víctimas, por unha banda, dos recortes do Partido Popular na sanidade pública de Soutomaior e, pola outra, pois do enfado da veciñanza que atopa neses profesionais o primeiro dique de contención da súa frustración. Polo tanto, vai por diante o noso recoñecemento. E a situación do Partido Popular, da Xunta de Galiza, tamén do Goberno local de Soutomaior, cal foi? Cortinas de fume. Hai 3 anos, ante unha situación de colapso dos moitos que levamos vivido en todo este tempo, que foi o que sacou o Partido Popular a chistera? Ampliación do centro de saúde de Argade. Necesitábamos médicos, pero dicían, bueno, como médicos non nos queren dar, vamos a anunciar a ampliación dun centro de saúde. Xa facíamos a brincadeira, a verdad, con todas as distancias, que é un tema moi serio. Cando unha persoa necesita comer, o que lle poñemos é un prato máis grande, pero non lle damos o que necesita, que alimentos. Aquí igual. Aquí necesitábamos médicos e o que anuncian é a ampliación dun centro de saúde. Hai 3 anos. Non se soubo nada.
desa ampliación do centro de saúde. Non se soubo nada, agás, polo impacto económico que tivo para a economía municipal a obriga de ter que redactar, a facer unha modificación puntual do plan de urbanismo. E, lonxe da situación mellorar, como a situación empeorou, co peche do consultorio de Romariz, o que nos propón o Partido Popular é un novo centro de saúde que anuncia agora, por certo, a resposta deste portavoz no propio pleno deste Parlamento e despois de dúcias de movilizacións da veciñanza demandando estas melloras. Benvido sexa ese anuncio, se se concreta, agardemos e así o exixiremos que non pase como esa ampliación fallida do Centro de Saúde de Arcade, que, por certo, remato, Presidenta, que, por certo, agardemos e veremos en que se concreta, e, dende logo, cunha situación cuns cupos sanitarios que eu creo que merecen tamén unha explicación. Cupos sanitarios, temos na actualidade 5.771 tarxetas, 4.803 en atención primaria, e as contas son ben doadas. Sale a máis de 1.600 pacientes por cada médico. Esa é a realidade que temos no Concello de Sotomayor, obxectiva, matemática. O que lle pedimos ao Partido Popular é se dunha vez por todas vai ser sensível a unha necesidade real, obxectiva, e que pode verificar calquera que xa chega ao Concello de Sotomayor ante unha situación sanitaria absolutamente insostível que non merece ningún dos nosos veciños. Mais nada, moitas grazas, señor Lourenzo. Moitas grazas, Presidenta. Señor amigo, vostede acaba de facer un panexírico da política sanitaria do Partido Popular de Galicia sen falar dos problemas que lle estou transmitindo que traslada a veciñanza de Soutomaior. A min pareceme moi ben que vostede veña aquí a dar o seu meeting de decir da sanidade pública de Galicia e que defenda esa postura e a súa legitimidade. O que pasa é que dos problemas que lle estamos trasladando os descoñece ou non abordou ni un só do que lle estamos dicindo. Fíxese, pero que constitúe no seu discurso incoherencias de tal magnitude que di é que están dentro das TICs máximas de 1.600 cartillas, pero que é unha división moi simple. Se vostede divide o número de pacientes maiores de 15 anos, como vostede mesmo dixo, entre os 3 médicos que temos, é que salen máis de 1.600 pacientes, señor amigo. É unha división moi básica. Polo tanto, é que no seu propio discurso está entrando en contradiccións elementais. Por lo tanto, a ver, o que lle pido é un mínimo de rigor cando estamos abordando un tema tan sensible como a atención sanitaria da veciñanza de Soutomaior. E vostede botou a metade da súa primeira intervención falando de que se as eleccións, que se o sentidiño, que se a sabiduría. Eu non sei se ese mesmo sentidiño, esa mesma sabiduría se lle presupón a veciñanza de Soutomaior, porque direille que sabe cal foi a primeira forza política no Concello de Soutomaior nas últimas eleccións. Foi o BNG, arrasando en boa medida polas políticas que vostedes están aplicando en materia sanitaria. Pero fíxese que mesmo entra en contradicción, de verdade, señor amigo, cos seus propios compañeiros do Partido Popular de Soutomaior, que claro que son conscientes dese clamor social. Claro que son conscientes de que a situación da sanidade pública en Soutomaior é absolutamente insostível. Dicía a señora Castro, a que lle agradezo, dito se paso o voto favorável, que é unha situación que entronca coa realidade que estamos tendo en tantos outros lugares do país. Eu vou máis alá, porque así o vivimos e así o percibimos fronte da vizinanza. Está un paso máis alá no deterioro da sanidade pública do que está acontecendo na maioría dos lugares deste país. Sen restar gravidade a ningún dos outros lugares. Pero, dende logo, que sistemáticamente a nosa veciñanza se atope con 2 semanas para topar unha atención telefónica, é así, señor amigo, créame. Vostede non se centrou nestas cuestións, se cadra porque as descoñece, pero podolle dicir que simplemente botando unha ollada á prensa de Soutomaior das últimos meses, atopará máis dunha situación dese tipo. Xa non lle digo que vote vostede máis para atrás. E, ademais, vostedes mesmos teñen acceso ás citas. Ia traerlle as propias citacións
deste caso, onde se miraban que eran os propios veciños os que facían públicas as súas citas a 14 días. E, polo tanto, os veciños non necesitan que vostede lles pida que se tranquilicen, señor amigo. Non necesitan que o Partido Popular lles diga que se tranquilicen. Os veciños o que demandan é mellor atención sanitaria. Demandan máis médicos e demandan que, e agardo que así sexa, non nos atopemos outra vez co muro do Partido Popular desprezando a veciñanza de Soutomaior e negando unha atención sanitaria que reclamamos de xeito unánime, señor amigo, unánime, unha atención sanitaria unánime. E di vostede que os veciños estarán contentos coa construción dese centro de saúde. Non só iso, señor amigo, están moito máis que contentos. Os veciños están orgullosos de dar este tipo de batallas que foron as que motivaron os cativos pasos que está a dar a Xunta de Galiza en defensa, e que se poñen moi nerviosos, os cativos pasos que está a dar a Xunta de Galiza en defensa da sanidade pública. Isto, veciños de Grazas, presidenta. Vexo que non lle gusta que a xente de Soutomaior que a xente de Soutomaior se movilice en defensa da súa sanidade pública, pero sinto, señor Pazos, é así. A veciñanza de Soutomaior, como exactamente, xa pode vostede ver os resultados das últimas eleccións en Soutomaior, por exemplo, e verá quen foi o partido que gañou estas últimas eleccións. En boa medida, pero será posible? É que de verdade, fíxese, pero grazas, señor Pazos, que además como veciño de Redondela sabe vostede que lle quedamos moi preto e que seguramente coñece a moitos veciños que padecen esta situación e que están nunha situación límite. Polo tanto, por máis que lle pese o Partido Popular que a veciñanza de Soutomaior, de maneira unánime, pero se atestivo o alcalde en algunha manifestación, que me están a contar? Se atestivo o alcalde, de xeito unánime, se movilice en defensa da súa sanidade pública, o BNG vai cumprir o seu compromiso e vai facer algo que están moi pouco afeitos a entender o Partido Popular, que é defender aqueles compromisos que se asumen nas campañas electorais. Aquí dixemos que íamos defender a nosa sanidade pública e iso, pero será posible de verdade, e iso estamos facendo. Creemos que a necesidade da veciñanza de Soutomaior dunha atención sanitaria digna é algo innegociável.